O universo da microbiota, ese é o tema principal da xornada que se celebrará este sábado no Pazo de Cultura de Pontevedra. O obxectivo desta cita é descubrir a relación entre as bacterias que nos habitan e as enfermidades que padecemos, tendo sempre na base as enfermidades inflamatorias intestinais. Todo o que facemos queremos que sea sempre aberto ao público e con unha expectativa e unha visión de mellorar a calidade de vida. Isto é un ben común e un agasallo que nos fan as entidades e asociaciones ou empresas que colaboran con nós, farmacéuticos, e que fan que isto non solamente quede para os enfermos de Crohn, colitis estomazados, é aberto, porque abrir mentes é moi importante e conocer o mundo da microbiótica, que vai ser un tema moi interesante. As enfermidades inflamatorias intestinais afectan actualmente a máis de 1.200 persoas na contorna de Pontevedra e o Salnés. Ademais, cada vez máis xente nova padece este tipo de enfermidades, un feito que demostra a importancia deste tipo de xornadas para formar e informar a cidadanía. Nosotros nos apoyamos siempre en médicos, no solamente que estén especializados, sino que estén sumamente actualizados en la materia para que sean ellos mismos los que expliquen desde una manera sumamente básica y coloquial para que todos podamos entender qué es la microbiota, qué supone un desequilibrio en esa microbiota con todo tipo de enfermedades. Nos centraremos también un poquito en la jornada que vamos a realizar este sábado en las enfermedades inflamatorias intestinales, y en esta ocasión vamos a contar con la médico, la doctora Sari Arponen. O evento comezará ás 9:30 da mañá e rematará ás 2:00. A charla é aberta a todo o público e é gratuita, aínda que para asistir deberedes inscribiros na web de ASEI ou de Nutribiótica.